Saúdos, señoras e señores, comenzamos a semana, as noticias da semana con Embadal Novas, que comenzamos como cada día cos nosos titulares. O presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijóo, inauguraba hoxe o edificio sociocultural Manuel Chamoso Lamas no concello de Boborás. O concello inviste máis de 17.000 euros no asfaltado de 5 pistas de acceso e núcleos do rural na zoa de Lobás. Este domingo tivo lugar a 20 edición do Cross Popular en Boborás, onde participaron 264 corredores entre as 3 categorías. Como ya adiantábamos nos nosos titulares, o presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijóo, inauguraba hoxe o edificio sociocultural Manuel Chamoso Lamas no concello de Boborás. Un edificio multiusos que está situado ao carón do pabellón municipal e do Colexio Nosa Señora de Xubencos, un edificio que contará case instalacións máis novedosas para a práctica en moitos eidos no ámbito educacional e cultural para os rapaces deste concello. Hoxe era inaugurado polo presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijóo, así como o presidente da Deputación, Manuel Baltar, e a delegada da Xunta en Ourense, Marisol Díaz, e a alcaldesa de Boborás, por suposto, Patricia Torres. Todos salientaron o avance que supón este edificio multiusos para o concello e o futuro dos cativos deste municipio. E así o afirmaba o presidente da Xunta de Galicia, Alberto Núñez Feijóo. Esta decisión de poñer un nome que identifica a Boborás co mundo e de poñer tamén todo xunto unhos servizos que Boborás quere dar á poboación merecía a pena. E hoxe estamos aquí gracias a Patricia e gracias a Chamoso Lamas. Por iso, o feito que a Diputación de Ourense e a Xunta de Galicia a través da Consellería de Medio Rural e o propio Concello puxéramos unha parte cada un para intentar conseguir algo xa acadado por fin, pois é para celebrar. Eu agradezo moitísimo a presencia da filla de Chamoso Lamas, Ángeles, e tamén de unha das netas, Cristina, que este hoxe aquí con nós, testimoñando algo que para nós, o explicaba o presidente da Diputación, é especial. E é que nós somos herdeiros sempre de xeracións anteriores, e os rapaces que van a utilizar os primeiros servizos da primeira planta serán os nosos herdeiros. E por eso a clave é, mentras un esté nun sitio, poder ser útil e poder deixar as cousas ordenadas para que os que veñan detrás sigan mellorando e sigan construindo o futuro de Galicia. Damos agora a alcaldesa do Concello de Boborás e o presidente da Deputación, como non, a filla do homenaxeado neste edificio Chamoso Lamas. Este día para nós é moi importante, non só porque estén as máximas autoridades aquí, que, pois, a verdade é que dende 2005 non estaba aquí un presidente da Xunta, que veu a Manuel Fraga daquelas cando o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, Xesús Souto, foi nomeado fillo predilecto de Boborás, estivera aquí en Boborás, e hoxe pois facémolo por un motivo de inauguración dun edificio que foi pois transformado completamente. Antiguamente, cando os funcionarios viñan ao rural, necesitaban ou era obrigatorio que vivisen no concello no que exercían a súa labor. Por ese motivo, o Estado, digamos que facilitou a través destas construcións destas vivendas que se fixesen aquí vivendas para que eles puderan exercer aquí a súa labor. Aquí non só viviron mestres, tamén viviu o veterinario, viviu o médico, viviu o practicante, viviron diferentes profesionais que para exercer a súa labor tiñan aquí un sitio no que residir. A verdade é que tamén daquelas comunicacións non eran boas, os coches non estaban, digamos, tan habituais como é hoxe por hoxe, entonces, pois, ter aquí unha zona para vivir era importante. Hoxe non é necesario, de feito temos un colexio no que no caso do profesorado só hai 2 persoas que son de Boborás, a maioría son de Ourense,
E, bueno, xa que non é necesario, pois quixemos darlle unha segunda vida a este edificio que se inaugurou no ano 71, casi 50 anos despois, vamos a inauguralo pois dunha maneira distinta, dándolle unha vida cultural para a veciñanza na que aglutinamos pois todos os usos que se estaban levando a cabo en diferentes lugares do concello e que van a estar aquí nun lugar que para nós como corporación municipal pois é importante porque queremos pois que neste entorno se asente unha residencia para maiores de vestimento privado. Vamos a facer nese sentido modificacións no pexón para deixar solo dotacional e poder ofrecelo a través dunha licitación e outros equipamentos pois como unha piscina municipal que bueno, que espero que poda contar pois co apoio das persoas aquí presentes. Hoxe é un día de noraboa para ela, para todo Boborás, pero fundamentalmente para quen fixo posible que foi lograr ese cofinanciamento e que hoxe comprobemos, grazas á constructora, ao arquitecto e todos os técnicos que participaron nesta obra, o impulso que se lle dá a un concello como Boborás e os servizos que terán a partir de agora as súas veciñas e os seus veciños. Por iso, grazas, Patricia, compañeira ademais no goberno provincial e responsable de cultura, o sea que cultura, Patricia, Boborás, estamos falando nun concello que é o kilómetro cero do galeguismo, Boborás, estamos en Moldes, aí naceu Losada Dieguez, que ademais foi profesor de Chamoso Lamas, querida Ángeles, cando el se veu aquí a vivir aos 4 anos, depois tivo outros mestres, falou Patricia na Universidade de Ortega y Gasset, pero Eugenio Dors, pero no Instituto en Pontevedra foi profesor de debuxo Castelao. É dicir, Chamoso é o que é, pero é o que é porque tivo tamén unha aprendizaxe, unha vocación e grandes mestres, non? E por iso o nome ha caído e temos que felicitar tamén e dar os parabéns á alcaldesa e á corporación por adicarlle ese nome, o de Manuel Chamoso Lamas, a esta institución cultural. Agradecer a súa filla e a súa neta que estén... Cada recuncho, cada paisaxe, cada costume, dende os máis sinxelos muiños, pontes, cabaceiros, castros, ata o símbolo máis xañeiro como é a Catedral de Santiago. Todos... Ahora? Vale, gracias. Todos e cada un deles son parte imprescindibles da nosa identidade cultural. Por iso, para a familia, é moi emotivo o feito de que a figura de Manuel Chamoso Lamas fose elexida aquí na súa terra para dar nome a este edificio social-cultural, xa que sentimos que o seu espírito e o seu legado vai a ter continuidade a través das diversas actividades que dende este centro se desenvolverán. E a Deputación Provincial valorou moi positivamente a nova da reapertura do paritorio de Verín. O presidente da Deputación de Ourense afirmou nestes días que sempre se opuxeron ao peche do paritorio e hoxe é un día no que volve ao punto de partida a reivindicación permanente que fixemos desde a Deputación, cun profundamento unánime do Pleno da Corporativa Provincial. Baltar destacaba que a sanidade pública na comarca de Verín volve a contar cun servicio esencial e por iso están moi satisfeitos con esta nova, enviando unha mensaxe de tranquilidade á comarca verinesa porque se solucionou o problema que no seu día puxeron sobre a mesa relativo á falta de pediatras. E o Concello do Carballiño inviste máis de 17.000 euros no asfaltado de 5 pistas de acceso en núcleos do rural na zona de Lobás.
Dentro do plan de mellora de infraestructuras nas parroquias, o Concello do Carballiño inviste máis de 17.000 euros no asfaltado de 5 pistas de acceso e núcleos da zona de Lobás. Trátase dos lugares de Trigás, Paradela, Bertamil, Boedes, A Granxa e Boedes Lousado. Son un total de 2.357 metros cadrados de superficie, cuxo asfaltado rematarase xa en estos días. E o Partido Popular, o Bloque Nacionalista Galego e tamén Espazo Común exixen explicacións pola falla de tramitación do obradoiro de emprego deste ano. A oposición do Concello do Carballiño, formada polo Partido Popular, Espazo Común e Bloque Nacionalista Galego, fixeron este sábado público un escrito conxunto no que exixen ao Goberno socialista revisar a documentación de solicitude do obradoiro de emprego. Adiantan que as contradictorias explicacións ofrecidas polo alcalde e o concelleiro de emprego non convencen a ninguén. Precisamente, esas supostas contradicións, o Partido Popular, Espazo Común e Bloque Nacionalista Galego queren explicacións claras mediante o acceso ao expediente de tramitación da solicitude do obradoiro de emprego. No caso de que non se nos facilite a súa consulta de xeito urxente ou non se concorde coa versión ofrecida, reservámonos a posibilidade de demandar responsabilidades por calquera outra vía, indican. Agustín Jiménez non defraudou os asistentes co seu espectáculo Quién soy yo?, que tivo lugar este pasado sábado no Auditorio Manuel María dentro do ciclo Carballiño Comedy 5. Jiménez é un veterano dos monólogos de humor no noso país e sacou o sorriso dos asistentes cas súas reflexións sobre a sociedade cultural e actual. Eva Dal Novas tivo a oportunidade de entrevistar o recoñecido humorista e actor Intres antes da súa actuación aquí no Concello do Carballiño. Bueno, pionero, sí es verdad que comenzamos con el género cuando empezó todo y entonces de alguna manera hicimos muchos locales y fue lo que se va asentando entre muchos otros compañeros que éramos autores e intérpretes, que son las dos cosas que normalmente en el stand-up, o este género así llamado en Estados Unidos así stand-up, y aquí se ha llamado monólogos y tal, de humor. Pues ha sido, sí, la verdad es que fue esto van a hacer 20 años, o sea, fue en el 2000, o sea que cuando empezamos, o sea que imagínate. ¿Y cómo ve después de 20 años el mundo de los monólogos? ¿Qué ha cambiado? ¿Qué es el momento? Yo creo que ha cambiado el sentido de espectáculo, o sea, es decir, ha pasado como en Estados Unidos, o sea, el stand-up originalmente parte de un poco de la vivencia de cada uno y luego la transformas porque también para que sea humorística y para que también sea un revulsivo para ti, pero en nuestro caso está generando hacia el espectáculo de variedades, que viene a ser lo mismo, que es eso, o sea, es decir, aquí se habla más de monólogo, pues una persona que viene a hablar y tal, pero si tú me vienes a ver a mí en directo, y lo digo claramente, mi idea clara es hacer reír, y entonces puede ocurrir de todo, puede haber un sketch sobre mi hijo, puede haber una reflexión política muy profunda, pero a la vez te ríes, porque tampoco lo que quiero es que la gente se vaya con una sensación, entonces, o puede estar tocando un serrucho musical, es decir, o unas marionetas. Esa es la idea un poco, hacer comedia, crear comedia, pero crear comedia nueva. Lo que no haces es coger chistes y pegarlos, hacerte un repertorio, que eso está bien, pero es decir, igual que hay pianistas o intérpretes que hacen música de otros y otros que son autores, pues en este caso somos autores. Jiménez tamén valorou este ciclo de monólogos no Carballiño Comedy 5. Yo creo que tiene que ser así, o sea, realmente lo que hay que crear es un circuito tanto de espectáculos como de comedia en mi caso particular, entonces en el momento en el que se produce esto es maravilloso porque nosotros de alguna manera ponemos una banderita en el mapa y decimos a los otros compañeros, aquí se puede hacer este tipo de espectáculos. Yo vengo ahora de una mini gira, vengo de otro sitio y tal, y me estoy haciendo, pues así vamos a Puente Areas mañana, o sea, se va haciendo todo más o menos. Es una pequeña gira, pero lo hacemos mucho, o sea, hacemos una por el País Vasco, otra por Andalucía, son pequeños, pero lo que haces es no dejar de lado
los grandes auditorios como este, o sea, con sitios que realmente donde se puede hacer. Y bueno, pues también que es un espectáculo que dentro del punto de vista económico, pues es tu micrófono y una banqueta. Luego ya tienes que poner tú todo el show y estar 1 hora y media ahí que la gente esté arriba. Pero obviamente es asequible también, no hay mucho decorado y tal. E o Arenteiro levou a victoria de Calabagueiros por 0-2 no terceiro partido para os de Gelucho esta semana ante o Barco, que non estivo á altura doutras tardes. Os goles na segunda parte de Vladir e Iago Fernández sentenciaron ao equipo de Manolo Pérez, que estuvo menos acertado que outras ocasións. E tamén o Sporting gañou o colista de Primeira Galicia, o Molgas, por 2-3. Os de Mindo suman 3 puntos e achéganse aos postos de promoción neste comenzo de temporada estival. E tamén no concello de Boborás tivo lugar este pasado domingo a 20 edición do seu cross popular. Nada máis e nada menos que 264 persoas participaron nesta 20 edición. Boborás acolleu a súa 20 edición do Cross Popular que se celebra nestas datas cun percorrido de terra que estivo suxeito a cambios este ano. 244 corredores participaron na categoría absoluta, cuya salida tiña lugar ás 11 da mañá, despois de rematar as categorías infantís. Corredores achegados de toda a provincia facían fronte ao frío que facían esta mañá para correr os 7 kilómetros monte a través, cuyo gañador, el Pidio Gómez, marcaba 26 minutos para rematar o percorrido. Na categoría femenina, Begoña Domínguez alzábase no primeiro posto do pódium con un tempo de 31 minutos. E Patricia Torres, a alcaldesa do Concello de Boborás, facíanos a súa pequena valoración desta 20 edición do Cross Popular. Sí, a verdade é que estamos moi contentos, xa tiveron lugar as 2 primeiras carreiras da proba, a pesar de que, bueno, hai moitísimas probas, sempre coinciden, é complicado non coincidir con outras probas, que achegamos case os 300 participantes, que é un bo número, non? Bueno, estamos moi contentos de que a xente pois teña en conta esta proba para vir. Algúns xa dicen que é un clásico da provincia de Ourense, porque son 20 anos, non son poucos anos, e a verdade é que, bueno, con moitas ganas, e agora, bueno, falta a carreira principal, que é a que máis participantes ten, e despois, bueno... Sabemos o número de participantes máis ou menos? Da grande, 244. 244, máis ou menos que outros anos? Máis ou menos mantémonos, pode ser un poquinho máis, é que non sei, non che vai dicir, porque a verdad que como andamos co tema da inauguración, andamos máis despistados coa carreira, pero creo que máis ou menos nos mesmos números estamos. Pode haber un poquinho máis, un poquinho menos, pero estamos mantémonos en canto a participación, que é algo bo. E os gañadores, tanto da categoría absoluta como infantil, tamén nos deron as súas impresións sobre esta proba. Vamos a falar con Sara porque estás un pouco cansa, non, Sara? Sí. Como foi a carreira? Contanos. Pois subín por unha montaña, todo subida e despois foi baixada, casi todo. Habías participado xa nesta carreira de Boborás? Sí. Cantos anos levas participando? 2 ou 3. E cada vez mellor, non? Sí. Sí? Moitísimas gracias e noraboa. De nada. Pois xa temos o primer clasificado nesa carreira absoluta do cross de Boborás. El Pidio é o primeiro. Como foi? Contanos, fainos esa valoración. Bueno, moi durillo, como sempre. Moi duro? Sí, é unha carreira rápida, pero dura. Eu son un corredor de montaña, estou acostumbrado aos ritmos máis lentos, pero aquí fixeronme correr moito. Había barro tamén en algunhas curvas e tal. Ben, bueno, pero moi ben, non? En canto a paisaxe... Non, moi ben, non se pode pedir máis, é unha carreira deste tipo. Tempo de ver a paisaxe? Non tuve tempo para mirar. Non me deixaron os de atrás. Moitos anos xa participando? Esta é a quinta vez, a sexta vez. 3 veces quedei segundo, hoxe por fin ganei.
Bueno, enhoraboa, entonces, Gracias. a disfrutalo. Begoña, como estás? Como foi esa carreira? Moi ben, este ano, non sei, parece que me foi máis fácil que o ano pasado, pero bueno, ao final sempre chegas sprintando, entonces chegas un poquinho cansada, pero genial. Falaban, Begoña, desos cambios que habían feito, como resultaronche mellor para ti? Sí, pareceume moito máis fácil, é que outros anos teño sufrido máis, por eso entendo que eses cambios me beneficiaron. Pero bueno, cansada. Vamos a deixar que descanses, que respires e que tomes aire, non sin antes darche a noraboa. Moitísimas gracias. Gracias a vos por vir aquí. Chao. E xa, rematada a proba, no pabillón multiusos acollía o abastecemento dos corredores con chocolate e alimentos para repoñer forzas. Al estiveron a alcaldesa de Boborás, Patricia Torres, e o concelleiro de Deportes. Lembrarlles a todos vostedes que a farmacia de Gardia se a precisan a farmacia Fontaíñas situada na rúa principal. Para o martes continúa a situación anticiclónica e por elo agárdase unha xornada de ceos pouco anubrados. As temperaturas mínimas quedarán sen cambios significativos, mentras que as máximas experimentarán un lixeiro ascenso. Chegamos xa ao final deste informativo, pedíndolle como cada día moita precaución nas estradas e reclamando a súa atención, como sempre, para o día de mañán. Moitísimas gracias e feliz xornada.